Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de luns, día 30 do mes de decembro, en plenas festas do Nadal, en víspera xa de fin de ano. Pois imos a contarlles na radio e na televisión de Cerceda, tamén se o desexan en internet, en rtvcerceda.com, a nosa canle de YouTube, pois imos a ofrecerlles a información local que temos a día de hoxe. E imos a comenzar falándolles pois do que sucedeu onte, a carreira San Silvestre de Cerceda, a primeira que se facía con moito éxito de participación. Tamén lle recordamos que o próximo 1 de xaneiro, é dicir, pasado mañán, terá lugar unha degustación de chocolate con churros nos campos da Feira de Cerceda e da Silva. Mais adiante, o domingo que ven é a cabalgata de Reis. Recordamos que se está levando a cabo a recollida de papel porta a porta, como se fai habitualmente os mércores, pero por mor de que o mércores é festivo, pois se pasa para o xoves. Tamén o Roxo, lembren, vai a ser campo de adestramentos para o vindeiro Mundial 2030. Recordamos tamén inversións importantes en Cerceda, fixemos repaso delas durante os últimos informativos, pero, por exemplo, falamos de que casi 25 millóns de euros serán para a primeira planta pública de clasificación de residuos textís de Galicia, que vai a ser en Cerceda, eso foi anunciado pola Xunta de Galicia. As letras galegas de o vindeiro ano se dedicarán ás cantareiras e á poesía popular oral, e vai a ir personificado tamén en dúas mulleres de Cerceda. Recordamos eses dous radares pedagóxicos que haberá na tablilla, as clases de costura na Silva, que xa rematou o plazo e comenzarán dentro de 2 semanas. A ITV de Turismo se poderá pasar o mes que ven en Cerceda, xa no 2025. O Servizo de Información de WhatsApp Municipal xa está funcionando, pode adherirse se o desexa, e do programa de termalismo do Inserso para a primeira quenda tamén o plazo remata en apenas 2 semanas. O tempo para mañán vai a seguir sendo seco, soleado, principalmente con temperaturas frescas. Onte tivo lugar a primeira carreira San Silvestre Concello de Cerceda, unha carreira pois que ven sendo tradicional os últimos días do ano en moitos concellos de toda a España, incluso no mundo, e Cerceda non quería ser menos, e a través da empresa, en este caso a través da organización de OCR Cerceda, que se encarga tamén, lembren, de organizar a Poseidon Race, en apenas 2-3 semanas organizou a primeira carreira San Silvestre Concello de Cerceda, que tiña lugar onte pola mañán no campo, con saída do campo da feira de Cerceda, e con unha participación para tan só organizarse en apenas 2 semanas pois máis que exitosa. Casi 400 persoas, entre carreira, andaina, etc., estiveron ali presentes con ese bo ambiente festivo, ambiente de Nadal, moita xente pois realizando como un reto persoal, outros para divertirse en familia, etc. Houbo trofeos para os primeiros clasificados da categoría absoluta, para o mellor disfraz, agasallos para todos. Ali estivo presente o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, tamén o concelleiro de Deportes, Óscar Golán, tamén estivo o concelleiro Jesús Rama presente en este caso, primeira carreira San Silvestre Concello de Cerceda. Había ademais varias categorías que tiñan nomes singulares, como silvestriños, para nenos e nenas nados entre 2015 e 2019, asilvestrados para rapaces e rapazas nados entre 2010 e 2014, e xa categoría absoluta. En total foron ao redor a proba de 4,7 kilómetros, que co fresco que facía durante a mañán se facía evidentemente ben. Decir que esta proba, a partir de agora, está previsto que pase a ser xa un referente, que cada ano a ano se vaya celebrando, especialmente a finais de ano, ou sea, a San Silvestre, e que cada vez vaya tendo máis participación, non só competitiva, sino principalmente unha participación divertida e festeira. Cambiamos de tema para falarlles agora de o chocolate con churros de primeiro de ano. O Concello de Cerceda, igual que fixo ano pasado, vai a organizar
nos campos da feira de Cerceda e da Silva, o primeiro día de ano, o 1 de xaneiro, pasado mañán, vai organizar unha degustación gratuita de chocolate con churros. Dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde, nos campos da feira de Cerceda e da Silva, todos aqueles que queiran poden achegarse ali e disfrutar gratuitamente de chocolate con churros, que ademais, co tempo frío que vai, seguro que aínda senta mellor. E despois tamén recordarlles que o domingo 5 de xaneiro haberá cabalgata de Reis. A cabalgata de Reis, acompañada pola Policía Municipal e Protección Civil, os Reis Magos, as súas majestades, percorrerán gran parte do concello a partir das 4 da tarde. A partir do xoves que ven daremoslles o percorrido definitivo. Decir que ás 7:30 logo terán unha recepción no Auditorio Municipal de Cerceda para todos aqueles nenos que queiran estar con eles, sacar fotos, entregarlles cartas de última hora, etc. Eso será a partir das 7:30 no Auditorio Municipal de Cerceda, onde haberá tamén chocolatada para todos incluída. Cambiando de tema, recordamos que todos os mércores hai recollida de papel porta a porta. Pois en este caso, como mércores é festivo, a recollida de papel porta a porta se vai a levar a cabo o xoves, así que depositen todos aqueles ese papel, eses cartóns, especialmente negocios, que depositen o cartón para o xoves, que se vai a levar a cabo este xoves que ven. E tamén, como vimos anunciando, insistimos nelo porque é unha gran noticia. As instalacións deportivas do Roxo, o campo de fútbol municipal do Roxo, vai a ser unha das sedes españolas para adestramentos no Mundial de Fútbol 2030, xa que a Coruña vai a ser unha desas 11 sedes españolas e precisamente precisa para que as seleccións que disputen os seus encontros na Coruña teñan campos de adestramento. Entre eles vai a estar o Roxo. O Roxo foi elexido como un dos mellores instalacións deportivas de adestramento polas súas instalacións, polo seu céspede, evidentemente, as súas dimensións e a súa equipación. Elo será, xunto con Ferrol, Betanzos ou Ordes, como centros de base de adestramento de os equipos das seleccións que disputen o Mundial na sede da Coruña. E como tamén vimos repasando nos últimos informativos, inversións importantes para Cerceda, pois entre elas anunciouse fai pouco os casi 25 millóns de euros para a primeira planta pública de clasificación de residuos textis de Galicia, que será en Cerceda, en Sogama. O propio presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciou que o seu goberno destinará 25 millóns de euros á construción e xestión da primeira planta pública de clasificación de residuos textis en Galicia, que se vai a localizar en Sogama, en Cerceda. Unha iniciativa que se marca co obxectivo de mellorar as tasas de reciclaxe e promover a economía circular. Esta planta terá capacidade para procesar 3.000 toneladas anuais, coa posibilidade de ampliarse ata aproximadamente as 24.000 toneladas por ano, e a súa misión será preparar para reciclar os residuos textis procedentes tanto das entidades de economía social como as dos contenedores da rúa. O contrato cuxa licitación se publicou estes días, despois de ser autorizado polo Consello da Xunta, incluirá a construción da planta, que se financiará con fondos propios e con unha aportación de 10,2 millóns de euros de mecanismos de recuperación de resiliencia e a xestión integral da instalación polo período de 2 anos, con posibilidade de ser prorrogada por outros 2 anos máis. A previsión do Goberno galego é que a nova planta poda estar finalizada e lista para funcionar en xuño do ano 2026. Para conseguir este obxectivo, a empresa xudicataria terá 4 meses de plazo para a entrega e a aprobación do proxecto e algo máis de 9 meses para levar a cabo a execución da obra. O cometido das instalacións céntranse na selección de textis por composición e cores. O material seleccionado se enviará aos centros recicladores para a obtención de fibra textil reciclada a partir da que se confeccionarán novas prendas. Ademais, tamén se poderán destinar a outros usos como a fabricación de material aislante, no caso da parte non reciclable, e, tendo en conta a infraestructura coa que conta Sogama, se procederá á súa valorización enerxética co fin de evitar
o seu depósito na escombreira, que segundo a xestión xeraquizada de residuos establecida pola Unión Europea, esa é a opción máis contaminante. De acordo coa nova lei de residuos e solos contaminados para unha economía circular, dende 1 de xaneiro do ano que ven, os concellos terán que implantar a recollida diferenciada dos residuos téxtiles, que quedará prohibida a súa exportación e a destrucción dos excedentes non vendidos, e se obligará aos produtores a incorporar unha porcentaxe de fibras téxtiles recicladas na fabricación de novos produtos. Desto precisamente escoitamos o que decía o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. A normativa estatal, a exposición normativa europea, establece que a partir do vindeiro xaneiro 2025 todos os concellos teñen que recoller de forma separada os residuos téxtiles. Por lo tanto, a nos obriga a traballar para que os concellos poidan cumplir esta obriga que ven recollida, insisto, unha normativa estatal. E o que fixemos hoxe foi darlle o visto bo a destiñar 14 millóns de euros para a construción da primeira planta pública que existirá en Galicia para a xestión e reciclaxe de residuos téxtiles domésticos. Vai estar localizada nas instalacións que Sogama ten en Cerceda, terá capacidade para tratar 3.000 toneladas de residuos ao ano, con posibilidade de ampliacións, e a previsión é licitar as obras antes de que remate este ano e rematar a planta a mediados do ano 2026. Forma parte do Plan Estratégico 2430 de Sogama, é unha obriga imposta por normativa europea e tamén normativa estatal, e somos perfectamente conscientes de que se os concellos teñen que facer esta separación, teñen que ter un lugar donde, unha vez separados estes residuos, poidan ter o tratamento axeitado. As rebras do presidente da Xunta, que ademais esperemos que tamén teña o seu reflexo en postos de traballo para o noso concello. Cambiamos de tema, agora falamosles do Día das Letras Galegas do ano que ven, do que xa tamén falamos dende o pasado verán. Se decidiu adicar as cantareiras e a poesía popular oral, personificado, entre outras, en dúas mulleres de Cerceda. Foi a Real Academia Galega que anunciou que quen vai a recibir a homenaxe como parte do Día das Letras Galegas no próximo ano, o 17 de maio de 2025, se adicará ás cantareiras e á poesía popular oral. A homenaxe estará personificado en 6 mulleres galegas, creadoras e transmisoras de arte e da beleza. Entre elas están Adolfina e Rosa Casás Rama, de Cerceda. Tamén está Eva Castiñeiras, de Muxía, as pandereteiras de Mens, Prudencia Garrido, a Meigende, Asunción Garrido, a Meigende, e Manuela Lema Vilar, de Malpica de Bergantiños. Adolfina e Rosa Casás, dúas mulleres que naceron na vila da Igrexa, tía e sobriña, recibirán este merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega, transmitindo unha tradición centenaria a través da súa música. Ademais podemos contar con moito material para lembrar a súa obra, como a que difundiu o neto de Rosa, Ricardo Casás, de algunhas das 32 grabacións de Adolfina e de Rosa que recolleu e transcribiu Dórece Subor, a musicóloga que percorreu Galicia a finais dos anos 70 xunto con Antón Santamarina para recopilar 1800 melodías e textos do repertorio popular galego. Esas 32 grabacións están disponibles no Museo do Pobo Galego para que calquera persoa poda escoitala se está interesada. Falamos agora de seguridade viaria porque merced e despois de unha reunión que mantivo o alcalde de Cerceda e o alcalde de Tordolla coa subdelegada do goberno, María Rivas, despois delo, pois conseguiron que se puxeran a traballar por parte de profesionais en medidas para concienciar e reducir a siniestrabilidade na zona da Tablilla. O alcalde de Cerceda destacou a colaboración institucional entre os dous concellos que fructificaban en cousas tan importantes como pode ser a seguridade viaria. Se trata dun radar pedagóxico, que é un dispositivo diseñado para amosar a velocidade dos vehículos en tempo real, co obxectivo de concienciar os condutores sobre o seu comportamento e fomentar a condución máis segura. A recta da Tablilla, lembren, un dos puntos de maior peligrosidade da contorna, onde xa houberon varios fallecidos en accidentes, e unha actuación que se produce semanas despois desa reunión que mantiveron coa subdelegada do goberno. Mais temas, falamos das clases de costura na Silva. Xa remataba o plazo
para anotarse as clases de costura na Silva e recordamolles que van a ser os luns e os mércores de 3:30 da tarde a 5:30 na antigua Escola Unitaria da Silva. O prazo, ou mellor dito, o día en que vai a comenzar estas clases de costura vai a xer xa co comenzo do novo ano. En concreto, en este caso, vai a comenzar xa o próximo día 8 de xaneiro. 8 de xaneiro será cando comencen estas clases na Silva. Agora falamos da ITV de Turismos, porque tamén, no mes que ven, é dicir, xa en breves días, vai a ter lugar, ou se vai a poder pasar a ITV de Turismos en Cerceda. Os días 20, 21 e 22 de xaneiro, no Acevedo, estará a unidade móvil da empresa Supervisión e Control. Estará ali, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, os días 20, 21 e 22 de xaneiro. Se queren pedir cita previa, poden facelo xa no teléfono 981 92 80 80 ou, se non, na súa página web www.sicitv.com no apartado de cita previa. En canto ao servicio de información por WhatsApp que ten o Concello de Cerceda, xa está funcionando e con éxito está chegando esas mensaxes con información municipal a todos aqueles que dispoñen de este contacto na súa aplicación WhatsApp. O Concello ten en funcionamento esta nova canle de comunicación. Se alguén quere sumarse a ela, pode, si quere, escanear un código QR que atoparán na web municipal do Concello de Cerceda, ou, se non, agregando na súa axenda o número de teléfono 609 43 1078 e aí tamén mandar un mensaxe coa palabra alta. A partir de aí recibirán unha mensaxe de benvida e xa comenzarían a dispoñer deste servicio, un servicio que é unidireccional, é dicir, só se poderá recibir mensaxes por parte do Concello. E o programa de termalismo do Inserso ten o prazo aberto para a primeira quenda. Se trata do programa de termalismo social do Inserso que vai ao primeiro turno de febreiro a agosto de 2025, un programa que busca ofrecer tratamentos preventivos e rehabilitadores ás persoas maiores e que conta cunha oferta de 197.000 plazas e 84 balnearios distribuídos por toda España. En calquera caso, vai destinado aos xubilados que podan disfrutar delo. Xa recibiron nas súas casas as cartas todos aqueles que son susceptibles de disfrutar de termalismo do Inserso. A partir de aí, poderán xa, si queren, anotarse, solicitar para a primeira quenda, que vai dende febreiro a agosto. A segunda quenda aínda teñen de plazo ata o 15 de maio, pero para o primeiro turno, o 9 de xaneiro, sería o último día. Teñen unha duración de 10 días e os precios varían entre os 302 euros ou 453, dependendo do balneario ou a provincia. Se queren solicitalos ou que lle axuden a tramitalos, non duden en poñerse en contacto cos servicios sociais do Concello de Cerceda. Está na terceira planta, no 981 68 60 68, poden pedir cita previa. En canto ao tempo, mañán martes vamos a quedar no último día do ano con influencia das altas presións, porque para mañán agardamos unha xornada de novo de fin de ano con ceus pouco anubrados ou despexados en xeral. Pode haber algún banco de brétema matinal e as temperaturas non terán cambios significativos, é dicir, son temperaturas baixas, especialmente de madrugada, onde pode haber xeada. En canto aos ventos, sopran frouxos de componente sur. Pois co tempo rematamos hoxe do informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.